Canto podes tardar en facer un proxecto web? Depende do tamaño, pero podes estar un ano e medio con ele, ben a gusto. Sí. Que é o que máis te apasiona do teu traballo? Pois que nos levamos ben entre nós. Si, o que me gusta é falar cos meus socios e cos meus que son amigos unha vez un cantautor argentino que, Deus me libre, non me gustan os cantautores, pero ese en concreto sí, decía que quen traballa algo que non lle gusta, aínda que traballe todo o día, é un desocupado. Gústame iso, porque si estou todo o día traballando niso e non me gustase, teria que cambiar. Ata cando queres seguir traballando neste sector? Wow. Non sei, pero é un sector que, a ver, ten unha ventaxe moi guai, que é un sector que cambia moito, e o que estamos facendo agora non se parece casi en nada ao que fixemos hai 3 anos. Entón, a curva de aprendizaxe casi non existe. Hai outros traballos que tamén tuve antes, no que a partir de 3 anos empezas a facer o mesmo sempre, non? Entón, nese caso, creo que cambiar, pero se és capaz de seguir aprendendo, sempre, bueno, podes atopar cousas interesantes no mesmo. Eu seguiría sempre que houvese esa posibilidade de seguir aprendendo. Pois ya está.